En Río Torto hai un lugar onde todo sabe a casa. A taberna de Monse leva 60 anos enchendo pratos, menú caseiro e xente de sempre. Hoxe entramos ata a cociña, literalmente, para saber que fai deste sitio un imprescindible. Monse, dime. Contame, entón tes 2 lumes e unha prancha e a canta xente lle das de comer cada día? Se un día veñen 50, 50. Se un día veñen 80, 80. Nin é cuestión de ser moita xente traballando, nin de ter moita... Home, a ver, nós tamén traballamos o que é un menú, tampouco non facemos outra cousa, sabes? Entón é máis fácil. Cantos anos levas aquí, Monse? Pois eu levo toda a vida, pero así, cociñando así en plan un pouco máis bruto, por decir de alguma maneira, sobre 25 ou así. Gonzalo, cantos anos levas comendo aquí? Como 30 e pico anos. 30 e pico anos. Porque é un sitio que se come unha comida casera e a verdad que está moi boa. Pero isto sí que é moi novedoso, isto de ter a xente comendo na cociña. Home, novedoso non, porque isto xa fai moito... Xa cando miña avoa daba de comer, facían así, o que pasa é que non era para tanta xente, sabes? Por que é tan importante para ti este lugar? Porque sempre se traballou moi legalmente, cociñábase todos os días, todos os días. Era igual que comeran 2 platos que a 3. E todo atendeuse moito máis. Sin embargo, a miña filla ten máis carácter. Sí, ela é máis dura que a ti, máis brava. Sí. Filete, e sobre todo para xente que está sola traballando, sabes? Pois fala cos outros, e bueno, táse ben, táse como na casa. Como lles digo eu, hasta lle riño e todo, para que se sintan un pouquiño máis na casa, como na casa. Digamos, un trato exquisito e bueno, encontrámonos ben neste ambiente. A verdade é que agora todo se volve dun xeito moi industrial e a verdade é que aquí é unha forma distinta de comer, é todo moi natural e moi cociñado. Monse, contame como cambiou a cociña en todo este tempo. Pois pouco. Tratamos de que cambie pouco, que sexa unha comida tradicional que facían as nosas avoas con máis tempo posible e listo. Porque eu creo que o que ven a esta casa que ven a eso. A comer como se come na casa. Canto está o menú agora? 14 euros. E alguén que ven de fora, así, o mellor que non é de Galicia, non sabe o que é isto, como reacciona cando ve este lugar? Pois cando lles preguntamos se queren comer na cociña extrañanse moito. Bueno, a maioría da xente gustalle moito.